Oito e 6 minutos da tarde, xa estamos de volta na mellor sección da televisión mundial, que non é outra que a sección deste home que están a ver nas súas pantallas, o meu querido José Luis, do restaurante Cabanas de Lalín. Que pasou? Xa estamos de volta, José Luis. Vamos alá. Entón, digo eu que haberá que dar un truquiño rápido Rápido, vamos e allá. terme que deixar tempo para vender o meu trebello, Vamos a ver. Hoxe temos trebellazo, non quero adiantar nada. Contanos que truquiño vas dar hoxe. Para sacar a pel a un pescado. Que normalmente hai xente que non quere a pel e iso. E ademais a Despelexar, despelexar o pescado. neste caso, un salmón. Exactamente. E que precisamos? Agua fervendo. Auga fervendo. E mira, e botamos aí, mira. Mira, como se Ai, pon, mi má mira. como se revira. Recacha todo, tú. En Mira, aí burrío está. para arriba. Aí estamos. Pero escoita, Casi, Dime. casi se está facendo xa. o coceches, non? No. Está, Efectivamente, Rocío, case está para comer, xa. Total. Rocío, non me fastidies la Está feito o vapor. Mira, aí, mira. Mira. ¡Hola! Ahí va. Mira. Pero sai Como a seda. Perfecta, mira. Total. Y esto Perfecta. Sí, y esto señor. podemos poñer no forno ou nunha sartén con un pouquinho de aceituna e faz un crunch. Un crunch ou un crunch. suflado deso, Un non? crunch. É certo que agora as peles do peixe empréganse moito para fritir Claro. a moita temperatura para que coñan moita consistencia e darlle ese... E dalle un sabor. Tiña No, todo, mira, mira, perfecto. Perfecto. Y esto está crudo de todo, Está cru, non, Está non. crudo de todo. Sí, está sí, crudo Rocío, de Rocío. todo, Eu era Vale, por meter vale. un pouco con José Luis, pero é Podemos certo que non facer está xaxibre. ben. Esto pode se facer tamén, Rocío, con aceite fervendo, o sea, ao máximo. Pero eso é unha tortura medieval, me caché. Casi. Por exemplo, para un cabracho Ajá. pequeniño e eso, e é E espectacular. botarlle o aceite por riba. fervendo por riba. Por riba tal, e eso é Pero espectacular. aí sí que cociñamos. E aí xa cociñamos e as escamas póñense así, ¡chu! Ai, Polsa, eso claro, cambia. polsa defensiva. Eso noto O eu, pobre cabracho, polsa Oye, defensiva. pero cómese e é riquísima. E comes As escamas a pele e todo. Perfecto, pois despois deste trucazo, que vos parece, ximos xa con esa sección que vai dentro da sección, e que pode ser mellor que a propia sección en si mesmo, que é Probando Trebellos con José Luis. Mete música, compañeiro. Imos aló, José Luis. A ver o que trae. A ver como é. Primeiro quecemos. Vamos. Primeiro quecemos pouco a Vamos. para que non veñan as lesións. Primeiro quecemos. Un poquinho, E ahora, un poquinho pa aquí, un poquinho pa lá. un poquinho E agora pa sí lá. que sí, agora sí que sí. Allí. Dalle arriba. Ese trebello bo. Porque hoxe traemos fantasía. Senta ben, Ainda A co verdade que trebello non valga para nada. Polo menos facemos Bueno, é o normal tamén. É o normal. Polo menos facemos un pouco de xinaxia. Pero hoxe, coidado, porque trae un trebello que vai tremer o ministerio. Mirade Bueno. para aquí o meu Pepiñeitor. Pepiñeitor, sí, estades escoitando ben. O Pepiñeitor. É un trebello, José Luis, Dime. que por tan só Dime. 5 euriños. Non é moi barato, nin é moi caro. Dime. Son 5 euros, non é carto para un traballador. 5 euriños promete que podes coller os teus pepiños. Recordamos que... Si se gusta, claro. Claro, se che gusta. Se non che gusta, claro. Efectivamente, se non te gustan xa nos colles. Claro. Podes coller os teus pepiños en vinagre sen ter que mollar os dediños tan desagradable, verdade? Sen ter que baleirar o vinagre polo sumideiro e perder o vinagre para conservalos, non? Pois o Pepiñeitor, aquí o tedes, que ademais ten unha cousa que eu quedei totalmente obnubilado. Sí. Esta gomiña, mirade esta gomiña. Esta gomiña que é como un soporte para a navalla no cinto que levan os Está avós. ben montado. Pois isto é igual, pero pro Pepiñeitor. E tédelo en dous tamaños. Por se sodes máis de bote pequeno, non rías, José Luis, non rías. Claro. Isto non é serio. Oye, que verde Por fome, se tío. se tedes un bote máis pequeno, unha goma máis pequena. Sí. E que fai o Pepiñeitor? Mirade. Estate quieto. A ver. Mirade, este é o Pepiñeitor. Ti colles aquí isto, sácalo do soporte e tes aquí para coller o teu pepiño tranquilamente, meterlle un bocado, Bueno. Eso é un tenedor. A bote. Que Tácala un momento. E volveno poñer na súa funda.
E xa non queres máis pepiño? Pechas! Saiuche caro garfo, Adrián. Pechas! E pa neveira, increíble! Increíble! Recomendamos ou non? É increíble que traigas isto. Recomendadísimo. Pepiñeitos dos mellores trebellos do último ano. Non É digo nada máis. increíble que traiga isto. E a vindeira semana, máis truquiños, ese se pode ainda mellores, Que barbaridade. porque o trebello non vai ser mellor, xa vos lo A ver, digo. dame un abrazo, polo menos, Pero dame un abrazo, polo dilles menos. algo primeiro. Ser felices siempre. Bicazo Siempre, enorme. siempre.